unha das últimas novedades que chegaron aos nosos andeis é de Arancha Portavales, A vida secreta de Úrsula Bas. Arancha Portavales, que digamos que a súa obra máis coñecida, que foi anterior a de Beleza Vermella, a pesar de que xa tiña outras publicacións, pois volve outra vez as mesmas personaxes, neste caso a Santi Abad e máis a Ana Barroso, que son os encargados de averiguar que pasou pois con Úrsula Bas, unha escritora coñecida aquí en Santiago, que desaparece dun día para outro sen motivo aparente. Os dous volven outra vez a formar parella de policía para tentar averiguar que é o que pasou con Úrsula Bas.